Di o refrán que polo San Xoán a sardiña molla o pan, e se o fai uns días antes será moito máis barato. Hoxe quixemos comprobar de primeira man como está o prezo da sardiña a 4 días da súa xornada grande. O resultado, a 6-7 euros o kilo. Hombre, estamos un poco lejos del propio día y está a 6 euros, hoy está barata de precio, pero el mismo día... Depende, la demanda depende del precio, como todo. A sardiña está moi rica xa, que outros anos polo San Xoán non estaba moi boa, pero este ano sí que está moi boa. Depois temos de precio tamén moi asequible, que outros, o ano pasado foi a 12, a 10 euros, hasta 15 chegou, e este ano, neste momento, está indo 6-7 euros. Pese a ser máis barata, hoxe a xente non se anima a mercala con tanta alteración. Normalmente suelen esperar al último día. Que este ano notouse moito que a xente este ano non quixo conxelar, ningunha xente conxelou. O sea, a min clientes que teño de toda a vida e, sin embargo, non conxelaron este ano. E outros anos había unha demanda enorme para conxelar unha semana ou 15 días antes. Este ano non. Os veciños de Pontevedra prefiren comprar menos e frescas que máis e conxeladas. Eu prefiro pagar un pouquiño máis a comer 3 e non comer moitas congeladas. Eu prefiro as frescas. Fresquiñas do día? Sí, sí. A San Juan no día, o día que é o sábado, non? É o sábado, sí. A sardiña sabe rica, o que pasa é que este ano ainda non o provei. Vou me así levo hoxe un pouco. Eu merco na víspera fresquiña. Prefire pagar algo máis e... E comela fresca, Sí. que é unha vez ao ano. Pese a isto, tamén os hai previsores. No, hai xente que xa a semana pasada xa levaba para congelar incluso, e agora, ainda que vaya máis cara, a xente sigue comprando. É dicir, saben que se esperan a última semana van ter que pagar máis, pero hai xente que prefire levar a fresca e pagar 2-3 euros máis o kilo, e hai xente que iso, que xa comprou a semana pasada para conxelar para ter este fin de semana. E pese a estar ben de prezo, xa se nota a suba deste produto dende a pasada semana. Pois hoxe xa se nota, o sábado xa se notou moito a subida, e hoxe igual, claro, estamos na semana de San Xoán, e baixa 7-8 euros, está se vendendo por aí. Unha tradición, a das sardiñas de San Xoán, que dende este punto da cidade di que se está perdendo un pouquiño co paso dos anos. Las tradiciones se están perdiendo cada día más. La juventud te va a otras cosas. Y el precio estuvo mucho más caro otros años que últimamente, ¿eh? Últimamente no crees que tiene tanto precio como hace años atrás. Ademais, dende o mercado, deixan claro que o sábado é un día bo para a sardiña. No sábado é un día bo para a sardiña. Se fora chinchiño, pois non era tan bo, pero a sardiña haina todos os sábados, non temos problema dela. Pois xa o saben, se queren aforrar uns euros, a sardiña está a día de hoxe entre 6 e 7 euros o kilo. E se pola contra prefiren mercar o produto fresco, deberán pagar un pouquiño máis, xa que na propia xornada subirán ata os 10-12 euros o kilo.